O meu nome é Sergio Cliloa, son o director da Cátedra Emalsa UDC. A Cátedra Emalsa UDC engloba proxectos de investigación de diferentes campos, como son a ecoloxía, a limnoloxía, a química, a enxeñería civil ou a informática. Todos eles cun denominador común, que é facer unha xestión sostible e eficiente do sistema de auga urbano na comarca da Coruña. É algo tan importante e ao mesmo tempo tan cotiá como abrir a billa nas nosas casas e ter unha auga de calidade. Estes proxectos están dentro do marco DUSA de desenvolvemento urbano sensible á auga e a cátedra ten tres áreas, tres liñas de traballo fundamentalmente. O plan ADO, que é auga de orixe, é dicir, que sucede augas arriba do encoro de Cecebre, na bacía do Mero e do Barcés, e a idea é conectar a importancia da conservación do medio natural para ter unha auga de calidade. O segundo plan é o plan ECAD, que é Excelencia na Calidade de Auga Distribuída, que o que pretende é estudar que sucede na captación da auga, non? Na ETAP, na potabilizadora da Telva, e como esa auga é distribuída ata os nosos fogares. E por último temos o plan Aqualab, que é un plan transversal de transferencia e implementación de novas tecnoloxías no sistema de auga urbano. Ademais, a cátedra conta cun programa de divulgación ambiental, de divulgación científica, moi atractivo e moi exitoso, que é Coagua, a comunidade da auga. Eu invito a todas e a todos a coñecer os traballos e os proxectos de investigación que facemos dende a Cátedra Emalsa UDC.